A vosa biblioteca xa está aberta. A seguridade depende de todos nós. Hixieniza as túas mans e mantén en todo momento a distancia de seguridade. Nos postos de lectura sinalados e nos ordenadores seguiremos as pautas de higiene, distancia e seguridade. Tes moitos recursos ao teu alcance. Evita tocar cousas innecesariamente, pero se o faz, lembra depositalas na caixa de cuarentena. Se queres levar algún material para a túa casa, podes facelo co teu número de usuario. Sigue as mesmas pautas de seguridade na tua casa e por seguridade non as compartas. Antes de marchar, colle un anaco de papel e desinfecta a túa zoa de traballo. Lembra que a saída está ao lado da mesa do encargado. Lidia Poeta Díaz Castro. Na distancia, máis conectados que